Bueno, aparte da propia actividade no Comité das Rexións, onde se van a elexir os novos responsables, eu vou ter a honra de ser vicepresidente en nome de España durante este ano e medio. Iso é importante tamén, ademais terei ocasión de falar en galego, por certo, pois da importancia de Europa para as rexións que a conformamos e tamén da necesidade de ter unha aceitada cantidade e posibilidades de xestión dos fondos europeos, que é no que vou centrar a miña intervención. Vou aproveitar tamén, ademais de para ter contactos esta mesma noite con funcionarios galegos que están ali traballando en diferentes organismos e institucións da Unión Europea. Mañán ter unha reunión co comisario de Pesca, onde lle vou trasladar co novo comisario de Pesca, primeiro a mala experiencia que temos da xestión anterior e a necesidade de, sin perder nunca de vista, a sostibilidade dos nosos recursos pesqueiros, compatibilizalos coa necesaria vida económica e poder seguir vivindo. Somos un país marítimo, Galicia, unha rexión marítima, e, polo tanto, necesitamos que se nos deixe seguir explotando ese recurso. Somos os primeiros interesados en coidalos, pero tamén en explotalos. Decisións que se tomaron respecto á pesca de arrastre no período anterior, bueno, xa dixemos dende o principio que nos parecía, incluso reaccionamos con todos os medios ao noso alcance e esperemos que se teña en conta esa compatibilidade e que ao mesmo tempo tamén Europa sexa consciente de que hai que tomar medidas frente a produtos pesqueiros que están entrando de outras zonas do mundo donde non se siguen as reglas respecto ás prácticas pesqueiras e todas as garantías dos produtos pesqueiros en Europa. Por lo tanto, temos que competir en condicións de igualdad e reaccionar cando entran produtos pesqueiros que teñen unha condición de ventaxa porque non se lles piden as mesmas condicións que se nos están pedindo en Europa. Eso por un lado. Está previsto tamén ter unha reunión con Teresa Rivera, que coñece perfectamente a situación de Galicia. En van tuvo responsabilidades ata moi pouco a nivel nacional e tamén lle transmitiré a necesidade de seguir avanzando en Galicia nunha transición enerxética xusta e unha transición enerxética planificada que combine o que ninguén discutimos, que o avance hacia novos xeitos de produción de enerxía, a protección do medio ambiente, pero tamén o aproveitamento dos recursos que temos aquí. Por tanto, eu espero que sexa unha viaxe frutífera e, sobre todo, o principio dunha presencia ante este ano e medio en Europa da Xunta de Galicia, de min mesmo e dos membros do Goberno e dos membros das institucións galegas para poder levar nun espectro tan amplio a voz singular de Galicia.